Benvidos a este acto de entrega dos Premios San Clemente na súa edición número 24. Primeiramente, imos escoitar a Orquestra do Instituto Rosalía de Castro, que interpretará Preludio del Te Deum, de Carpentier, Jurassic Park, de Williams, co arreglo de Roberto Santamarina, e Avengers, de Silvestri, co arreglo tamén de Roberto Santamarina. Amores Bernaldino, por aquí me fan andar, colléronse polo brazo, puxéronse a pasear, en canto os vira a raíña, os dous mandara matar, e la enterran no coro, e la enterran no altar. Dela nace unha fonte e de un verde olivar, tanto crecen un e outro que a dos deus foron chegar. Cando os deus sopran mano, os dous se queren falar. Cando os deus sopran recio, os dous se queren bicar. Child crying out at night, monsters in the dark, the mother's soothing voice is heard. It's all in the spoken word. Buenas noches. O Premio San Clemente Rosalía Banca, como todos saben, convértenos os alumnos e as alumnas de bacharelato en algo tan insólito como ser xurado dun premio literario otorgado a escritores xa consagrados. Iso é o que os seus creadores pretendían fai 25 anos: promover un soño literario de alumnos de instituto que se fixese realidade ano tras ano. E é realmente o que é. Un soño de alumnos de institutos de toda Galicia, pero tamén da Europa e de América. O soño de elixir os mellores escritores do momento, de coñecer a eses escritores e de compartir con eles un día das súas vidas. Que este soño se faga realidade. Temos que agradecerlo ao esforzo, paixón e a ilusión de moitas persoas, pero especialmente a presenza aquí dos escritores premiados: Marcos Calveiro, Pedro Mairal e Anne Kang. A realización deste soño, este día extraordinariamente máxico para todos nós, debémoslo sobre todo a vostedes. Moitísimas grazas. Os alumnos do Instituto Rosalía de Castro de Santiago, Pablo Stud e Iria Ochoa, presentan o premio en lingua inglesa. San Clemente Rosalía Abanca Award, as you all know, has made it possible for us, high school students, to be members of the Literary Board, which nominates celebrated contemporary writers. This is what the award creators pursued 25 years ago: to cherish a literary dream for high school students that could come true year after year. And this is exactly what it is: a dream for high school students, not only from all parts of Galicia, but also from Europe and America. A dream to be able to nominate the best writers of today, to get to know them and share an unforgettable day with them. This dream has come true thanks to the constant effort, dedication, and perseverance of many people, but most especially to the award-winning writers who are here today with us. Marcos Calveiro, Pedro Mairal, and Han Kang, we must thank you for this dream and also for this truly magical day. Thank you very much indeed. As alumnas do Colexio Rosalía de Castro de Moscú, María Staraboitova e Alexandra Soenpak, presentan o premio en lingua castelá. Buenas tardes. El premio San Clemente Rosalía Banca, como todos saben, nos convierte a los alumnos y a las alumnas en algo tan insólito como ser jurado de un premio literario otorgado a los escritores ya consagrados. Esto es lo que sus creadores pretendían hace 25 años, promover un sueño literario de alumnos de instituto que se hiciese realidad año tras año. Y es realmente lo que es. Un sueño de los alumnos de los institutos de toda Galicia, pero también de Europa y de América, de elegir a los mejores escritores del momento, conocer a los escritores y compartir un día de sus vidas. Que este sueño se haga realidad, tenemos que agradecérselo al esfuerzo, a la pasión y a la ilusión de muchas personas, pero especialmente a la presencia aquí de los escritores premiados, Marcos Calveiro, Pedro Mairal y Han Kang. La realización de este sueño, ese día extraordinariamente mágico para nosotros, se lo debemos sobre todo a ustedes. Muchísimas gracias. Ten a palabra Ubaldo Rueda, en representación da Asociación Cultural Instituto Rosalía de Castro, organizadora deste premio. Señor alcalde de Santiago, señora conselleira de Educación, señor xefe territorial de Abanca, moi estimados escritores premiados, alumnado dos xurados do Premio San Clemente Rosalía Abanca, directores e profesores dos centros, alumnado, director e profesores do Instituto Rosalía de Castro e dos distintos institutos de Compostela, nais e pais de alumno, director da editorial Libro del Asteroide Luis Solano, autoridades que nos acompañan da Xunta de Galicia e do Concello de Santiago, San François Levallón, o embaixador do Premio San Clemente no estranxeiro, empresarios que tamén están hoxe aquí con nós, como José Manuel Cortizo, Jesús García Rendo, Benino Pereira e Serafín Montenegro, entre outros. As responsables da selección das novelas finalistas Margarita Prado e Rosa López Gato. Suni, a excelente traductora de La Vegetariana, brillante investigadora e doctora pola Universidade Complutense de Madrid. Jesús Jordá, director científico do Concurso Estatal de Jóvenes Investigadores. José Vicente Gómez Rivas, director do Colexio Maior Santa María de Europa da Universidade Complutense de Madrid. Chiqui Barros, emblemático entrenador do baloncesto que todos conocemos, pero quizá conozcamos menos a súa faceta de apasionado lector. Amigos e amigas, para darlle visibilidade a este premio, vou contar un pouco a súa filosofía e a súa historia. Pero para iso pídolle aos que o fixeron e o están facendo posible na actualidade que suban aquí ao escenario comigo, directores e representantes de centros estranxeiros. Galina Yusupova, do Colexio Rosalía de Castro de Moscú. Por favor, Galina, suba ao escenario. Sabine Hartmann, directora da sección de lingua do Colexio Grimmelhausen de Alemania. Yannick Toussaint, director do Colexio San Francisco Xavier de Vannes. Por favor. Axel Gessler, director da sección de linguas do Hockley College. Magdalena Denis, directora do Agrupamento de Escolas de Santa Comba da Ao. Carlos Dencisa, director do Instituto Antonio Fraguas, en representación dos institutos galegos que forman parte do xurado. Manolo Portas, en representación dos institutos de Compostela. Tamén lles pido de maneira moi especial o equipo que leva 25 anos organizando este premio comigo. Xavier Mouriño, director do Instituto Rosalía de Castro. Xavier, por favor. Maribel Martín, coordinadora do premio tamén desde hai moitos anos. Paco López Piñeiro, organizador concreto deste acto hoxe en día aquí. E finalmente, Paco Osuna, o noso primeiro patrocinador. El deu o primeiro impulso hai 25 anos, executivo de Acciona, que nos acompaña todos os anos neste acto. Paco, por favor. Ben, pois agora contolles un pouco a historia. O Premio San Clemente xurde no marco da Asociación Cultural do Instituto Rosalía de Castro, creada coa colaboración de Emilio Lavandeira e presidida durante moitos anos por don Antonio Fraguas. En xeral, os proxectos dos centros de ensino nacen con unhas determinadas características. A primeira, que ademais de ser un proxecto ben concreto, ben definido para o centro de ensino, teña unha dimensión de cidade, pero tamén unha dimensión de país, e que esa dimensión de país nos sitúe ou sitúa o centro no mundo global en que vivimos. E, evidentemente, que os alumnos sexan os auténticos protagonistas do proxecto. Estas características encóntranse todas elas no Premio San Clemente. Proxecto de cidade coa colaboración de todos os institutos de Compostela. Proxecto de país coa colaboración de todos os institutos da comunidade autónoma, todos os anos, 4, un por provincia. Proxecto situado no mundo global, coa colaboración de 6 institutos estranxeiros. E, finalmente, os alumnos protagonistas como xurado dos mellores escritores do momento do mundo global. The San Clemente Award was born within the framework of the Cultural Society Rosalía de Castro, which was created with the cooperation of Emilio Lavandeira and was chaired for many years by Antonio Fraguas. In general, the projects chaired by high schools are born with a series of characteristics. The first one is that apart from being a project which comes from a well-defined high school or institution, it must have a dimension for the whole city, but also a dimension for the whole country. And at the same time, it must be located in a globalized world that we live in. And obviously, students must be at the core of the project. All of these characteristics are part of the San Clemente Award. It is a project for a city because of the cooperation with the high schools of Compostela. It's a project for a country with the cooperation of high schools of Galicia. It's also a project which is located in a globalized world with the cooperation of 6 foreign high schools, and finally, students as members of the jury, which is going to give the award to the best writers at the moment. O Premio San Clemente Rosalía Banca, gardando as súas raíces no Instituto Rosalía de Castro, coa colaboración dos institutos que citei, convertiuse pouco a pouco nun proxecto colectivo, do que son protagonistas hoxe perto de 30 centros de ensino do mundo global. Nesta edición, e tendo en conta esta dinámica que vai de Moscova a Chicago e ten o seu vértice en Santiago, añadímoslle ao nome un apelido, o Camiño das Letras a suxerencia do Conselleiro de Cultura e Turismo. Aproveito a ocasión para darlle as gracias tanto á Conselleira de Educación como ao Conselleiro de Cultura e Turismo polo seu apoio ao Premio San Clemente Rosalía Banca ao longo de todos estes anos. Todos saben que o digo sempre, José Manuel Pinal e Valentín García foron e son os grandes valedores deste premio. Tamén agradezo o apoio da Xunta de Galicia e tamén da Alcaldía de Santiago que se nos está dando non só este proxecto, senón a outros que se están elaborando e que teñen como lema Santiago como punto de encontro da cultura europea. Gracias, polo tanto, tamén, señor alcalde de Santiago. The San Clemente Rosalía Abanca Award is rooted in the high school Rosalía de Castro and also collaborates with the already mentioned high schools. Therefore, it becomes a collective project comprising over 30 teaching institutions in the whole world. In this edition, we have taken into account this international scope, ranging from Moscow to Chicago and having Santiago as a meeting point. And that is why we have added a motto to this award, which is the way of letters, as following the suggestion of the Regional Minister of Culture and Tourism. I'd like to make the most of the occasion to thank both the Regional Minister of Education and the Regional Minister of Culture and Tourism, thanks to their support to the San Clemente Rosalía Abanca Award for so many years. I'd also like to thank the autonomous government, Xunta de Galicia, for their support, and also the Council of Santiago, who have always given the push that the project needed. And that is why the project also has a motto, Santiago as a meeting point of European culture. And I'd like to thank in particular the mayor of Santiago for that. Santiago, cidade simbólica por excelencia, debe ser un lugar de encontro de culturas, de ideas e de sensibilidades do mundo global. Permítame que cita Bento Espinosa, ese extraordinario pensador en lingua galega que nos di: "Todos os proxectos ao redor dun símbolo de gran dimensión, se se realizan, neste caso Compostela, o único que están a facer é simplemente expresar a forza que garda ese símbolo". Nós, dende o Premio San Clemente, o que pretendemos é fomentar un espazo no que, tendo por referente a literatura, o noso alumnado poida articular soños e propostas para construir un mundo mellor, un mundo diferente. E iso consíguese falando, escoitando, compartindo, facendo proxectos en común. Outro mundo sempre é posible, e o reto da nosa xuventude é poñer os medios para conseguilo. Finalmente, unha pequena reflexión sobre os escritores premiados. Todo o que acabo de contar sobre este día moi especial, cheo de maxia, de ilusións, non sería posible se Han Kang, Pedro Mairal e Marcos Calveiro non se desprazasen hoxe a Santiago, incluso desde Seúl e desde Bos Aires, solo para compartir un día das súas vidas cos xóvenes lectores que estades aquí. Eso ten un nome, eso chámase compromiso ético. Moitísimas gracias por estar aquí. Santiago, which is a symbolic city in itself, must be a meeting point of culture and ideas in a globalized world. Let me use a quote by Bento Spinoza, a wonderful thinker in Galician. He said, "All the projects which are born around a symbol of great importance, in this case Compostela, the only thing that they actually convey is to express the strength that the symbol possesses." In this case, the San Clemente Award has always had the purpose of fostering a space which has literature as a reference point and through which our students can articulate dreams and proposals to build a better world, a different world. And this will be achieved only by listening to each other, by talking to each other, sharing and building things in common. Another world is always possible, and the challenge of the youth is to find the means to get there. Finally, let me just make a short reflection about the awardees this year. Everything I have just shared with you in this day, which is so special, so full of magic and illusion, would not have been possible if Han Kang, Pedro Mairal, Marcos Calveiro had not traveled all the way to Santiago, even from Seoul and Buenos Aires, just to share one day in their lives with all their young readers, and that is why all of them are here today. And this is called ethical commitment. So thank you very much for being here. A continuación, bueno, todas as autoridades prácticamente que están aquí teñen que estar noutro sitio a esta hora tamén. Entonces, están facendo un esforzo por estar nos dous sitios a veces e eso a veces non é posible. O alcalde de Santiago vai a recibir un premio nun acto que organiza a Asociación do Síndrome de Down. Vai adiantarse, en vez de pellar o acto final, vai actuar, intervir neste momento. Entonces, don Martiño Noreira, ten a palabra. Moitas gracias, Ubaldo. Boa noite a todos e a todas, conselleira, autoridades, premiados, tanto Marcos Calveiro como Pedro Mairal, como Han Kang, donas, cabaleiros, estudantes do Rosalía. Para o Concello de Santiago sempre un placer estar neste acto por moitos motivos. Eu defendo que a cidade, e o dixo Ubaldo, non é copyright nin da alcaldía, nin unipersonal, é un lugar de encontro, e que Santiago de Compostela é a cidade máis galega do país e a máis internacional. Fago esa defensa en base á historia, en base a esta cidade configurada a través da chegada de múltiples culturas e que sin perder en ningún momento a súa identidade foi capaz de proxectarse non só no país, non só a nivel da península, sino a nivel internacional. Algo así pasa cos premios San Clemente. Eu creo que mimetízanse ca cidade, son tamén un lugar de encontro coa literatura, coa boa literatura, son tamén un lugar de encontro interxeracional desta cidade que é unha mestura de tradición e de vanguarda e que neste caso aposta porque sexan o alumnado, o noso futuro, os que decidan as novelas e engañadoras e os escritores ou as escritoras que cada ano merecen da vosa aprobación. É por iso que para a cidade é estratégico non só este premio San Clemente, sino todo o que orbita en torno a este universo das letras. Somos dos convencidos, como diría o poeta, de que os libros arden mal e ademais de arder mal son un investimento de futuro. Leede, leede, porque así seremos todos e todas máis libres, coñeceremos outros mundos, viaxaremos a diferentes momentos da historia, a diferentes lugares xeográficos, aínda que permanezamos no mismo lugar. Leede porque aí agóchase moita sensibilidade, historias e moito esforzo concentrado en cada verba e en cada liña por transmitir historias e sensacións. Eu son dos que pensa que detrás deste premio hai paixón, a paixón que sempre defendeu un utópico como Ubaldo e un equipo que o acompañou, un instituto referente da cidade. Esa é a paixón, é a que move as cousas, a que move o mundo, a que move tamén a literatura. A asepsia, a equidistancia sobre as cousas, o non mollarse, o manterse sempre nos brancos e negros non é unha opción. Sábeno ben os que escriben as historias e os que invisten vida nelas ou os que, como Ubaldo e todo o seu equipo e o propio instituto e os alumnos e as alumnas que pasachedes polas diferentes xeracións, fixeches a aposta de ubicar un premio literario á altura da cidade que é capital do país, capital tamén europea e capital do mundo. Así que nada máis que me toca hoxe, que teño que estar en diferentes lugares á mesma hora e todavía non teño a capacidade de teletransportarme aos diferentes sitios, pois agradecervos en representación do Concello e de todos os compañeiros e compañeiras que me acompañan da corporación, pois todo o voso esforzo, e toda a vosa ilusión e, sobre todo, toda a vosa paixón, que é garantía de éxito, de presente e de futuro deste tipo de premios da cidade e tamén do mundo. Moitas gracias a todos e a todas. Prégase aos escritores e ao alumno que preside que suban ao escenario. Os alumnos Guillermo Huelín, do Instituto Neira Vilas de Oleiros, e Xan Limia, do Antonio Fraguas de Santiago, leen a acta do fallo do xurado do Premio de Novela en Lingua Galega da edición número 24. Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca, 24ª edición. Acta do fallo do xurado do 24º Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca na modalidade de novela galega. En Santiago de Compostela e no Instituto Rosalía de Castro, o día 30 de outubro de 2018, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos institutos de bacharelato que así mesmo se indica, que foron seleccionados para todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente na modalidade de novela galega. Membros do xurado, Guillermo Huelín García e Victoria Prado Suárez do IES Neira Vilas de Oleiros, a Coruña. Raquel Torres Martínez, Alejandro Pintos Canario do IES Sánchez Cantón de Pontevedra. Sara San Martín Vázquez, Ana Vila Álvarez, do IES Xoán Montes de Lugo. Artai Gavilanes Villar, David Boso da Fonte, do IES Sotero Pedrallo de Ourense. Xan Limia García e María Carballido Cerqueiro, do IES Antonio Fragas de Santiago. Gonzalo López Souto, David San de Rúa, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria deste xurado con voz pero sen voto a profesora dona Rosa López Gato, do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo comité asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: Alma e o mar, de Francisco Fernández Naval, da editorial Galaxia. Deixe a súa mensaxe despois do sinal, de Arantxa Portavales Santomé, tamén da editorial Galaxia. E O xardineiro dos ingleses, de Marcos Calveiro, da editorial Galaxia. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: un voto para a novela Alma e o mar, 5 votos para a novela Deixe a súa mensaxe despois do sinal e 6 votos para a novela O xardineiro dos ingleses. Polo tanto, este xurado elixiu como mellor novela en lingua galega a titulada O xardineiro dos ingleses. Asinan de conformidade esta acta todos os membros de xurado. Dá fe a secretaria dona Rosa López Gato. Presentan a obra de Marcos Calveiro os alumnos David Sande e Gonzalo López, do Instituto Rosalía de Castro. Temos a honra de presentar a Marcos Calveiro, un escritor xa de longa traxectoria, nado en Vila García de Arousa, onde está ambientada a obra que hoxe recibe o premio. Ven un día como hoxe ata Santiago e concédenos o seu tempo para que poidamos comentar con el aquelas inquedanzas literarias que moitos de nós temos. Agora é o momento de liberarnos de todas elas e aproveitar a súa presenza para facer honra da verdadeira mensaxe dos premios San Clemente. Conectarnos e achegarnos ao mundo literario a través dos que hoxe son os nosos premiados. Marcos Calveiro, o redactor das historias que goza o público dun amplo abano de idades, recibe un premio máis que engadir a outros que xa posúe. Por destacar algúns, o Premio da Crítica de Galicia, 2008, por Festina Lente, o Premio Lazarillo 2009 de Literatura Xuvenil por O Pintor do Sombreiro de Malvas, o Premio Narrativa Breve Repsol con Fontán no ano 2015, ou o Premio García Barros por O Xardineiro dos Ingleses no 2017. Ademais, Marcos Calveiro ten cultivado outros xéneros, como a poesía, con Cartas do Terceiro Día, ou o ensaio, con Lois Pereiro, Náufrago do Paraíso. Con raíces feirantes e taberneiras, cousa que seguramente se reflite nas súas obras, Marcos Calveiro desenvolve a súa actividade taberneira e tamén cultural no Café Badía, en Vigo, sendo tamén escritor. O interese pola nosa historia, as incribles tramas que conseguen absorber a nosa atención, a realidade presentada de forma directa e ás veces dura e arrepiante, fan de Marcos Calveiro un escritor de éxito e do que temos moita fachenda. O meu compañeiro David falarános agora da obra que hoxe o trouxo aquí. No Xardineiro dos Ingleses atopamos un feixe de historias na forma de novela coral. A través dos ollos dunha moza vilagarciá, do seu fillo ou dun escritor incapaz de rematar o seu traballo, esta obra fainos percorrer algúns dos principais eventos da Europa do século XX, dende as guerras mundiais á propia guerra española, e mesmo as guerras internas dos personaxes. Estes son profundos e evolucionan co tempo, como fai a vila ao seu redor. Delia, moza que de nova soñaba esperta con fuxir da súa condena, non outra que ter nacido pobre, perde as súas esperanzas e a súa xuventude agardando que se cumpran as promesas de regreso do mariño inglés e pai do seu fillo. Mentres que, sen que el o saiba, James Williams Blake descansa eternamente no estreito dos Dardanelos. Edelmiro, o fillo de ambos, un exemplo de superación. É o desencadeante da novela recibir unha medalla polo cuidado altruista dun cemiterio, o que esperte o interese do escritor. Tamén nos poñemos, máis brevemente, na pel dun garda civil sublevado ou dunha muller valente que na década dos 30 se lanza ao sindicalismo na procura dos seus dereitos, ou na do mesmísimo Joaquín Sorolla, que xunto con Federico García Lorca son os máis destacados cameos da novela. E por último, o escritor, Modesto Filgueira, quizáis un alter ego de Marcos Calveiro, se cadra o intento deste de verter algunhas das inquedanzas que o invaden como escritor. Marcos Calveiro fainos reflexionar sobre moitos temas neste libro: a guerra, a crueldade humana, a morte, os roles sociais, o paso do tempo ou ata que punto os seres humanos somos vítimas das nosas circunstancias, que nos negan e nos impiden empregar os nosos méritos para avanzar na vida. Esta obra tamén é abundante en citas para a posteridade. Mencionarei dúas que nos parecen fermosas e verdadeiras. A primeira, unha reflexión do narrador sobre as mozas que pintaba Joaquín Sorolla, as nosas afoutas avoas que día tras día levaban sobre as súas cabezas o peso da súa vida sen queixarse xamais. Mulleres a carrexear cestas ateigadas de berzas, ovos e patacas sobre as cabezas ou improvisadas gaiolas. Mulleres que impresionaron a Sorolla dende a súa chegada. Mulleres afoutas que eran quen de soster o mundo enteiro sobre as súas cabezas como cariátides dun templo grego. A outra, unha inocente denuncia de Delmiro cara aqueles que, no verán máis longo de todos, pensaron que a tinta e o papel podían ser perigosas armas. E Delmiro pensa que quen queima libros é un miserable, un cobarde analfabeto, que os teme, e se o fai, é porque pensa que son unha poderosa arma. Conclúe, quizabes, unha das máis poderosas. Un dos camiños para acadar esa dignidade da que falaba Xeneroso. En resumo, O xardineiro dos ingleses é unha obra brillante, que mantén a lectora ou lector enganchado cos seus moitos xiros, misterios, preguntas e unha tensión crecente que non se libera ata as derradeiras páxinas. Por todo isto, e moito máis, resultou elixida gañadora dos Premios San Clemente 2018. Moitas gracias, Marcos, por acompañarnos hoxe e por permitirnos desfrutar dunha obra tan sobranceira como é O cemiterio dos ingleses, O xardineiro dos ingleses, perdón. Len fragmentos da obra premiada O xardineiro dos ingleses de Marcos Calveiro, os alumnos de institutos de Santiago. Ignacio Manuel, do Instituto Lamas de Abade. Artur Vázquez, do Instituto Pontepedriña. Iria Insu Amigo, do Instituto Selmírez I. E Laura Belenda, do Instituto Selmírez II. Un a carón do outro, camiñan polo peirao de ferro, agora baleiro. A xente toda xuntouse na Alameda para asistir á proclamación dos campións. Fritz tenta collerlle a man de novo, pero ela rexéitao. Delia matinan que ao final se achega ás arancadas. Nuns días, as escuadras partirán rumbo aos seus países e Fritz e James marcharán. Ela ficará en terra, soa, e espertará destas semanas en que viviu como nun soño maravilloso. Un soño alleo, que o cruel azar lle permitiu vivir. Mellor fose non coñecelos, pensa. Seguir coa súa vida escura de sempre sen deixar que a luz entrase a vagabán, como fixo nestas xornadas con eles. Sabe o futuro que agarda e non lle gusta, non o quere. Baixar dende Rubiáns para vender na Praza da Verdura, traballar as leiras, coidar dos seus pais na vellez, soterralos, poñerles unhas misas e flores en defuntos e nos cabodanos. Delia tarda uns intres en recuperarse da súa sorpresa inicial e reparar no estraño da situación. Estes 4 anos que pasaron foron unha eternidade. As cousas mudaron moito. James e Fritz xa non poderían compartir unha cervexa nunha taberna ou un doce na pastelería dos Beiras, ou xogar xuntos ao fútbol, ou corricar con ela pola praia de Vista Alegre. Agora son inimigos. Están en guerra, e non por ela como daquela. Aquel tempo feliz queda moi lonxe e Fritz non é o mesmo. Non atopa nel nada daquel mariñeiro. Permanece moi serio, tenso, e os seus ollos non deixan de moverse dun lugar para outro, como se fose incapaz de detelos durante un instante para mirala. Había unha loita no meu interior. Pagaba a pena contar a historia de Delmiro e da súa nai Delia. Para que? Para quen? Para chegar a 400 de lectores, a un milleiro, tendo moita sorte. Boas críticas e algún premio honorífico da Asociación de Libreiros, de Editores ou de Escritores. Tiña algún sentido embarcarse nesa aventura se ao outro lado case non había ninguén? Ninguén a quen transmitirlle o entusiasmo e a emoción da escrita. Era como clamar no deserto, como chamar unha e outra vez a un número telefónico onde sabes que ninguén responderá. E o que eu precisaba eran respostas. Moitas. E ti a onde vas? Preguntoulle toda farruca unha delas, a xefa do piquete. Levar uns encargos, confesou ela inocente. E non sabes que se declarou unha folga polos mortos na fábrica de tabacos? Non eran meus, eu só quero traballar en paz e darlle de comer ao meu. Traidora, increpouna unha muller cuspíndolle na cara con xenreira. Delia tentou permanecer tranquila, sen responder ás provocacións, e nen sequera limpou o cuspe do seu rostro. Xa na casa, en Cea, ante as preguntas de Miro, respondeu que todo fora ben, pois non quería preocupalo. Esa noite case non dormiu. Non entendía o que estaba a acontecer. O mundo estaba a mudar lixeiro e ela non entendía moitos dos cambios. O alumno Alejandro Pintos, do Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra, e a alumna Ana Vilas, do Instituto Xoán Montes de Lugo, entregan o premio á mellor novela en lingua galega a Marcos Calveiro. O resto de alumnos do xurado en lingua galega suben para facer unha foto co escritor. Ten a palabra Marcos Calveiro. Boa tarde a todas e a todos. Non peño nada preparado, como Pedro, que leva tomando notas dende que entramos no acto, así que vai a soltar un discurso coa habitual facundia porteña, fantástico, extraordinario, así que procurarei non quedar en ridículo. A facundia coreana non a coñezo, aínda que falei bastante con Han Kang durante a comida, pero é moi paisada, moi tranquila, moi zen, estilo oriental, non ten nada que ver co espírito porteño, que debe ter algo de galego tamén. Evidentemente, dar as grazas ao Premio San Clemente, aos institutos, ao Ubaldo, ao Concello, á Consellería, á banca, a todas as entidades colaboradoras co premio. Se Martiño decía que Compostela era un punto de encontro, un libro, unha novela non deixa de ser un punto de encontro. Un punto de encontro entre lectores de todo o mundo que se poden atopar en Vilagarcía ou en Seúl ou en Bos Aires, no Mar da Prata, encontrarse, descubrirse nun libro que un autor ou unha autora escribiu noutro tempo e non pensando ao que vai dedicado ao lector ou á lectora. Así que sei que todos os que estades aquí, os rapaces e as rapazas, sodes grandes lectores, participades neste premio, e ledes habitualmente, pero hai un feixe de rapazas e rapaces no noso país que nos leen. Eu sempre lles conto a mesma historia. Hai un libro en algún lugar agardando por eles. Un día descubrirán un libro que lles fala en primeira persoa e parece que se está dirixindo a eles, en o que van a atoparse e recoñecerse. O problema dos tempos que corren, do streaming, das redes sociais, e de todo ese mundo tecnolóxico hipertecnificado que nos rodea, que a veces, con todo ese ruido que existe, pois non temos tempo de pousar os ollos e a mirada nese libro que en algún lugar está agardando por ese lector ou esa lectora. Por iso eu sempre animo aos rapaces que pescuden, que non teñan medo de abandonar un libro porque non lles gusta, non lles interesa, e que pasen ao seguinte, porque algún día estou seguro que atoparán ese libro donde se lle relevará incluso o seu propio ser sen que le soubesen nada. A novela O Sardineiro dos Ingleses non deixa de ser a novela da miña vida, está dedicada á vila donde me eu criei, é un libro de memoria persoal, é un libro de memoria histórica, un libro que fai reivindicación da dignidade, esa palabra co seu protagonista Edelmiro, cando a escoita por primeira vez nos mítines da Segunda República, non sabe moi ben exactamente o que significa, e dubídase el, un pobre rapaz do pobo, pode ter algo con mayúsculas como esa palabra dignidade. É un libro tamén que reivindica a memoria de todas esas mulleres, como fixeron na lectura dun anaco da novela, de todas as mulleres do noso país, daquelas mestras, vendedoras de peixe, redeiras, cigarreiras da fábrica de tabacos da Coruña, traballadoras da salga, da conserva, que loitaron contra vento e marea para acadar unha serie de dereitos que moitas delas pagaron ca nosa vida e que, por desgraza, aínda hoxe, hai nada, hai uns días, o 8 de marzo, as mulleres do noso país e mulleres de todo o mundo tiveron que volver a sair ás rúas para reclamar uns dereitos que pensábamos que xa estaban acadados para sempre para ela e que algúns hoxe en día queren todavía roubarlles. Así que un libro de homenaxe a Delia, a todas as Delias que houbo na nosa historia, a todas as Delias que hai no mundo, as Delias que hai en Bos Aires, que hai en Seúl seguramente, que siguen erguéndose cada día, todos os días, para levantar a bandeira e o puño en alto dos seus dereitos, os mesmos co dos homes, e as súas reivindicacións. E especialmente tamén vai a novela para as dúas mulleres da miña vida, a miña parella, que leva comigo máis de 30 anos, e a miña filla Zoe, que ten 14 anos. Moitas grazas a todos e a todas. Alumna Usía Sánchez, do IES Xoán Montes de Lugo, e o alumno Adrián Silva, do IES Otero Pedrayo de Ourense, leen a acta do fallo do xurado do Premio de Novela en Lingua Castelá, da edición número 24. Acta do fallo do xurado do 24º Premio Literario San Clemente Rosalía Abanca na modalidade de novela castelá. En Santiago de Compostela, no Instituto Rosalía de Castro, o 30 de outubro de 2018, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos centros que así mesmo se indica, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente na modalidade de novela castelá. Membros do xurado: Clara Bode Gómez e Lucía Hermida Ramil, do IES Neira Vilas de Oleiros, a Coruña. Raquel Domínguez García, Jaime Rodríguez Villasente Rodríguez, do IES Sánchez Cantón de Pontevedra. Uxía Sánchez Regueira e Alicia Lamela Martín, do IES Xoán Montes de Lugo. Adrián Carballo Silva e Cristina Aguilera Iglesias, do IES Otero Pedrayo de Ourense. Sofía Fernández Rodal e Marta Martín de Argenta Hernández, do IES Antonio Fraguas de Santiago. Representantes do Hockey College de Londres, representantes de San François Xavier de Bam, representantes de Grimmelhausen Gymnasium de Genhausen e representantes da Escola Secundaria de Santa Comba Dao. Representantes do Colexio Rosalía de Castro de Moscú e Nuria Torregosa Vázquez e Antonio Rosón Baltar do IE Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria deste xurado con voz pero sen voto a profesora dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade por o comité asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: La Uruguaya, de Pedro Mairal, da editorial Libros del Asteroide; Los Cinco y Yo, de Antonio Orejudo, da editorial Tusquets; Tierra de Campos, de David Trueba, da editorial Anagrama. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: 13 votos para a novela La Uruguaya, un voto para a novela Los Cinco y Yo, 8 votos para a novela Tierra de Campos. Polo tanto, este xurado elixe como a mellor novela en lingua castelá a titulada La Uruguaya. Asinan de conformidade esta acta todos os membros do xurado. De todo isto, como secretaria, dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía de Castro. Presentan a obra de Pedro Mairal os alumnos Antonio Rosón e Nuria Torregrosa do Instituto Rosalía de Castro. Pedro Mairal es natural de Buenos Aires, Argentina. Allí nació en 1970 y continúa residiendo a día de hoy. Comenzó estudiando medicina en 1989, pero como él mismo afirmó en una entrevista, sus cuadernos de matemáticas se llenaban de palabras. Así, 3 años más tarde descubrió su verdadera vocación y empezó la carrera de letras en la Universidad del Salvador. La semilla de su carrera literaria se encuentra en sus colaboraciones con el diario argentino La Prensa, donde Mairal discurre su imaginación poética en el suplemento semanal. Él mismo afirma como influyentes a escritores de la generación del 90 de la literatura argentina, como Fabián Casas. Escribe libros de poemas tales como Consumidor Final y Tigre como en los pájaros, además de uno de cuentos, Hoy temprano. Recibe el premio Clarín en 1998 gracias a su primera y aclamada novela Una noche con Sabrina Love, que fue adaptada en el año 2000 al cine. Tras su residencia en Francia, redescubre la música y más tarde forma, junto a Rafael Otegui, un dúo musical en 2017, al que llaman Pensé que era viernes. Un año antes, en 2016, publica La Uruguaya, por la cual recibe el premio Tigre Juan en 2017 y hoy el premio San Clemente. La Uruguaya es una pieza literaria que, pudiendo parecer excéntrica o incluso exagerada e irreal, refleja de forma original el trance de una vida, aquel que lleva a un hombre condenado a perecer en sus recuerdos y quedar abandonado a la vejez, a querer aventurarse de nuevo y apurar su juventud. Lucas, escritor argentino abandonado a una vida anodina, enfrascado en un matrimonio insulso, se encuentra agotado de vivir historias que no son la suya. Quiere volver a vivir su vida, escribir una historia auténtica sobre la piel de guerra, su amante uruguaya. En una única jornada, tiempo que dura el relato, Pedro Mairal convierte cada segundo en eterno haciendo uso de un lenguaje singular. Esta obra no es sino el retrato inmortalizado de la crisis de los 40, un remanso edénico en el cataclismo de una vida consumida por el deber agotador de ser adulto. Así, Lucas deviene en el paradigma del deseo carnal y de juventud reinventado, pero también es desde un principio consciente de que los deseos y las aventuras están condenados a su fin desde el momento en el que comienzan. Sin embargo, se aventura sin meditar en las consecuencias. Lucas sabe que el tiempo se le escapa y quiere apurarlo hasta el último segundo. Se trata, sin duda, de una crónica del sentido y el sinsentido, de cómo, en ocasiones, la racionalidad de las cosas se desvanece ante su naturaleza auténtica y la irracionalidad y el deseo vencen, de cómo, en definitiva, es preciso contradecirse para aprender y madurar, pues el universo es cambio constante y el cambio es únicamente posible a través de la contradicción respecto a la conformidad. Vivir es rebelarse contra uno mismo, y aunque Lucas cayese rendido ante su deseo, nadie pudo negar que hubo aprendido, que ya no era el mismo. Leen fragmentos da obra premiada La Uruguaya de Pedro Mairal as alumnas e os alumnos que se citan a continuación. Charlotte Jost e Bastian Auerbach de Grimmelshausen Gymnasium de Gelnhausen, Isabella Bird e Inés Tolón de Hockerill Anglo-European College de Londres, Hortense Michel e Paul Conan de Lycée Saint-François Xavier de Vannes. Me dijiste que hablé dormido. Es lo primero que me acuerdo de esa mañana. Sonó el despertador a las 6. Michael se había pasado a nuestra cama. Me abrazaste y el diálogo fue al oído, susurrado para no despertarlo, pero también creo para evitar hablarnos a la cara con el aliento de la noche. ¿Quieres que te haga un café? No, amor, sigan durmiendo. Hablaste dormido, me asustaste. ¿Qué dije? Lo mismo que la otra vez. Guerra. Qué raro. Me duché, me vestí, les di mi beso de Judas a vos y a Michael. Buen viaje, me dijiste. Nos vemos a la noche. Andá con cuidado. En el mostrador del check-in no había cola. Mostré el documento. ¿El rápido a Colonia?, me preguntó el empleado. Sí, y el ómnibus a Montevideo. ¿Vuelve en el día con el buque directo? Sí. Bien, me dijo mirándome un poquito más tiempo de lo normal. Imprimió el pasaje y me lo dio con una sonrisa de hielo. Le evité la mirada. Me incomodó. ¿Por qué me miro así? Podía ser que estuvieran marcando y metiendo en una lista a los que iban y volvían en el día. Subí por la escalera mecánica para hacer aduana. Pasé la mochila por el escáner, di vueltas por el laberinto de sogas vacío. Adelante, me dijeron. Nos abrió una mujer de unos 40 años, de ojos claros. No la conocía. Lo afanaron, le dijo Enzo. ¿Te robaron?, preguntó ella alarmada. Tuve que volver a contarlo, con más detalles, entre ofrecimientos de café, explicaciones sobre ukelele, la posibilidad de hacer un llamado a Buenos Aires. Te podría haber llamado al fijo, Cata, pero no sabía todavía qué decirte. Enzo me sirvió un café en un vaso de vidrio. Le puse azúcar. Esa mujer era la hija de Enzo, una alumna o su nueva pareja. Ahora decime, ¿qué hacías solo en la playa con toda la guita? ¿A quién se le ocurre?, me retó Enzo. No dije nada sobre guerra, para protegerla, para protegerme. A partir de ese momento había estado solo en la playa, sentado en la arena, mirando los tipos que saltaban y volaban en las olas con el kitesurf. Podía borrar la guerra de toda la película. No podemos seguir así. Tenemos que hablar que hablar para ver qué queremos. Me preguntaste quién era Guerra. Decime la verdad. Te conté. Te desilusionaste un poco. Me pareció que querías algo más contundente. Era medio infantil mi amorcito a distancia. Necesitabas mi pie para contar lo tuyo. Igual te la gasté. Nunca me imaginé que me ibas a decir: yo estoy enamorada de alguien. Es una amiga. Una mujer. Pero vos no sos lesbiana. No sé si soy lesbiana. Me gusta ella, me dijiste. Para un autodidacta, para el que toca de oído como yo, el ukulele es ideal. Entendí que prefiera tocar bien el ukulele que seguir tocando mal la guitarra. Y eso fue con una nueva filosofía personal. Si no podés con la vida, prueba con la vidita. Guerra, estoy yendo. ¿Puedes a las 2? Qué bueno verte, Guerrita. Lo mismo, digo Pereira. Chocamos los vasos. Por un momento pensé, ¿quién es esta mina? Me resultaba totalmente desconocida. Me costaba hacerla coincidir con mi delirio de meses. No digo que no estuviera linda, pero el fantasma de Guerra que me había acompañado ese tiempo era tan poderoso que resultaba extraño que fuera ella ahora, frente a mis ojos, la verdadera. ¿Dónde vamos? Vamos a terminar este churro a la Ramírez, la playa, acá cerca. Vámonos a Brasil juntos. Vamos una semana. No puedo dejar de repetir tu nombre. A veces lo digo dormido. Lo abracé. Entonces escuché los pasos y sentí la patada en las costillas. Llegamos a la terminal de Tres Cruces. No me apuré en bajar. Dejé que pasaran antes los demás. La testigo de Jehová era una mujer ancha, de pelo platinado y jean ajustado, de unos 35 años, y el pastor, un hombre canoso y alto, de ojos claros, sin equipaje, solo con un portadocumentos en la mano, andaría por los 60. Bajaron serios los dos, sin hablarse. Un aire reconocible, cercano a la de Argentina, en la gente, en el habla, la forma de vestirse, y de pronto unas marcas que no conocía, una palabra distinta, un tú en un lugar de un vos, una parejita y él con el termo bajo el brazo y el mate en la mano, una chica hermosa con un costado afro y otra y después otra, una premonición brasilera. Como en los sueños, en Montevideo las cosas me resultaban parecidas pero diferentes. Eran pero no eran. O alumno Jaime Rodríguez, do Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra, e a alumna Cristina Aguilera, do Instituto Otero Pedrayo de Ourense, entregan o premio á mellor novela en lingua castelá a Pedro Mairal. O resto de alumnos do xurado en lingua castelá suben para facer unha foto. Ten a palabra Pedro Mairal. Buenas noches. Bueno, Marcos anunció que yo tenía un gran discurso preparado y no es cierto. Anoté unas cositas, porque la página en blanco siempre me asusta un poco. Primero le quiero dar las gracias a los organizadores del Premio San Clemente Rosalía Abanca, a los profesores, a mi editor Luis Solano, de Libros del Asteroide, que hizo que este libro esté en España. a los directores de los colegios, de los liceos y sobre todo le quiero agradecer a los alumnos por haber hecho esta votación, haber leído, por la música hoy, por la lectura que hicieron de los textos. Hoy estuve sentado acá a la mañana y me hicieron un largo interrogatorio los estudiantes y me puse a pensar mucho en mi hijo de 17 años, Francisco, y también en mí mismo a los 17 años, en toda la incertidumbre que tenía a esa edad. Y pensé qué pasaría si yo pudiera hablar conmigo mismo a esa edad, ¿no? Si pudiera dirigirme a ese que yo era a los 17 años. Y no sé si yo le diría tantas cosas, me parece que él me preguntaría más cosas a mí, ¿no? Por ejemplo, ¿qué voy a hacer cuando sea grande?, ¿no? Y yo le diría, nunca vas a ser grande, primero, siempre te vas a sentir chiquito, incluso cuando estés cerca de los 50, como estoy yo ahora, ¿no? Pero las palabras o la palabra te va a acompañar toda la vida y te va a salvar. Te va a salvar leer los libros que te interesan, los que tengas ganas de leer, y te va a salvar escribir lo que tengas ganas de escribir, ¿no? Lo que sientas y tengas ganas de volcar sobre el papel. Y supongo que ese adolescente de 17 también me preguntaría, ¿y de qué voy a vivir? ¿Qué voy a hacer? ¿No? Yo le diría eso, que me diría a mí mismo, no tengas miedo, ¿no? No tengas miedo porque te vas a animar a hacer todo lo que quieras hacer. Y probablemente me preguntaría, ¿y en el amor cómo me va a ir? ¿No? Y esa es la parte más confusa, no sé qué decirte, bien y mal. Pero vas a escribir una novela sobre eso y te van a dar un premio por esa novela. ¿Dónde me van a dar un premio? En España te van a dar un premio, en Galicia, en Santiago de Compostela. ¿Y quiénes me van a dar un premio? Gente de tu edad, de 17 años. ¿En serio? Sí, en serio. Y cuando termines vas a dar un discurso y te van a aplaudir. Así que muchas gracias. As alumnas Julia Pérez, do Instituto Sánchez Cantón, e Beatriz Rodríguez, do Instituto Otero Pedrayo de Ourense, leen a acta do fallo do xurado do Premio de Novela en Lingua Estranxeira da edición número 24. Acta do fallo do xurado do 21º Premio Literario San Clemente Rosalía Banca, na modalidade de novela estranxeira. En Santiago de Compostela e no Instituto Rosalía de Castro, o día 30 de outubro de 2018, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta, que pertencen aos institutos de bacharelato que así mismo se indica, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo, do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente na modalidade novela estranxeira. Membros do xurado: Iris Lopetegui Vázquez e Irene Rodríguez Castro do IES Neiravila de Oleiros, A Coruña. Daniel Fortes Iglesias e Julia Pérez La Fuente Rey, do IES Sánchez Cantón de Pontevedra. Valentina Mulic e Paula Quiao Lebón Real, do IES Xoán Montes de Lugo. Beatriz Rodríguez La Fuente e David Gavilanes de Dios, do IES Otero Pedrayo de Ourense. Martiño Cacheda Rodríguez e Laia Hidalgo Milla, do IES Antonio Fraguas de Santiago. Julia Gómez Ferro e Manuel Rico Fernández San Silvestre, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria deste xurado, con voz pero sen voto, a profesora dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo comité asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: La vegetariana, de Han Gan, da editorial Rata. Solenoide, de Mircea Catarescu, da editorial Impedimenta, e Toda unha vida, de Robert Seghales, da editorial Salamandra. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: 9 votos para a novela La vegetariana, 1 voto para a novela Solenoide e 2 votos para a novela Toda unha vida. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua estranxeira a titulada La vegetariana. Asinan de conformidade esta acta todos os membros do xurado. De todo isto, como secretaria da fe. Presentan a obra de Han Kang, Julia Gómez e Manuel Rico, do Instituto Rosalía de Castro. Antes de empezar, before beginning, Han Kang, Yokie de Han Gamsa Habnida. Periodista y escritora surcoreana. Han Kang nació en la ciudad de Gwangju el 27 de noviembre de 1970. Pasó gran parte de su infancia en su ciudad natal antes de mudarse con su familia a Seúl. Tras finalizar sus estudios en la escuela, estudió en la Universidad Yonsei. Tras su graduación, comenzó a escribir para medios como Samto o Publishing Journal, además de empezar a publicar sus primeros poemas y relatos cortos. A South Korean journalist and writer, Han Kang was born in Gwangju City, November 27, 1970s. She spent most of her childhood in her hometown before moving with her family to Seoul. After finishing school, she stayed at Yonsei University. After graduation, she began writing for Samto and the Publishing Journal and published her first poems and short stories. Debutó con El amor de Yosu, trabajo publicado en 1995, y continuó con libros importantes para su carrera como La vegetariana. Este trabajo la llevó a ganar en 2016 el prestigioso premio Man Booker International Prize y hoy el premio San Clemente Rosalía Banca. She made her debut with A Love of Yosu, a collection of short stories published in 1995, and continued with important books for her career, such as The Vegetarian. This work led her to win the prestigious Man Booker International Prize in 2016, and today the San Clemente Rosalía Banca Award. La vegetariana es un libro que nos enseña la vida de una mujer que busca una total liberación de la violencia del ser humano. Yeonje, la mujer que decide realizar esta hazaña, es el personaje que une toda la historia, quien mueve a los demás personajes a tomar importantes decisiones en relación a sus vidas. Pero pocas veces emerge a la superficie su propia versión de las cosas. The Vegetarian shows us the life of a woman who seeks total freedom from all kinds of human violence. Yeonhee, the woman who decides to perform this deed, is the link of the whole story and the one that inspires the other characters to make important life-changing decisions. However, she's unable to truly show society the reason behind her behavior. Esta obra está dividida en tres historias de parecida extensión, cuyo hilo conductor es Yeonhee. En la primera, la vegetariana, se nos presenta un matrimonio corriente coreano que vive cómodamente en Seúl, donde comienza la lucha de la protagonista por alejarse de toda forma de violencia que lleva a cabo el ser humano, incluso alejarse de la necesidad de comer carne, tal y como se presenta a través de sus propios sueños. La segunda, La mancha mongólica, es narrada por el marido de la hermana de Yeonhee, quien, tras una revelación artística, decide usar a Yeonhee en su búsqueda personal a través de una tormentosa relación creativa. This book is divided into three stories of a similar length, whose guiding thread is Yeonhee. In the first one, The Vegetarian, we are presented with an ordinary Korean couple who live comfortably in Seoul, where the main character struggles to get away from the violence caused by humans, to get away from her need to eat meat, as represented in Yeonjee's dreams. The second, Mongolian Mark, is narrated by the husband of Yeonjee's sister, who, after an artistic revelation, decides to accompany Yeonjee in his personal search through a stormy creative relationship. Por último, Los árboles en llamas. Está narrada por la hermana de la protagonista, Inie, quien, a pesar de su resentimiento hacia su excéntrico modo de vida, asume el cuidado de Yeonjee hasta las últimas consecuencias. Finally, Trees in Flames is narrated by Yeonjee's sister, Inie, who, despite her resentment towards her sister's eccentric way of life, takes care of Yonji until a tragic end. ¿Por qué aceptamos la vida tal como es? ¿Por qué no nos dignamos a rebelarnos contra lo establecido, sabiendo que está mal? Kang ha construido una persona con una mente extraordinariamente compleja que encarna estas preguntas y, para conseguir que se comprenda, ha tenido que emplear descripciones espeluznantes como las de los sueños de Yonji. En ellos se aprecia el comienzo de la lucha de la protagonista contra sí misma, la sociedad y los obstáculos que incluso le pone su familia en el camino. Pelea para hacer prevalecer sus ideales, no importa el cómo. Why do we accept life as it is? Why don't we rebel against what is established, knowing that it's wrong? Kant has built a person with an extraordinarily complex mind, which embodies these questions, and to get it understood, she has had to employ spooky descriptions, such as Yonji's dreams. In them, we appreciate the beginning of the lead character's struggle with herself, the society, and even the obstacles that her own family puts her in the way. She battles to make her ideals prevail, no matter how. Su forma de actuar consigue hacer recapacitar a otros personajes, que se dan cuenta de que no merece la pena vivir si te falta la libertad. Inie, su hermana, no es capaz de asumir que Yeonji quiere dejar atrás su vida convencional. No entiende por qué alguien desearía jamás algo así, pero aún así la acompaña en su camino. Y se da cuenta de que ella nunca ha vivido realmente, de que no merece la pena estar en este mundo si no eres feliz, si no eres libre y si no eres tú misma. Puede que la vida sea un sueño y que algún día nos despertemos. ¿Qué pasará entonces? ¿Qué es lo que realmente nos espera? Her behavior manages to make other characters think, who end up realizing that it is not worth living if you don't have freedom. Inie, her sister, is not able to accept that Jeonji wants to leave her conventional lifestyle behind. She doesn't understand why someone would ever want to do something like that. But even so, she supports her on her journey and realizes that she has never really lived, that it is not worth being in this world if you are not free, if you are not happy, if you are not yourself. Maybe life is a dream and someday we might wake up. What will happen then? What is really waiting for us? Enhorabuena. So sorry ashu swasumida shuka hamida. Leen fragmentos da obra premiada La Vegetariana de Han Kang os alumnos Leonor Viveiro, do Instituto Eduardo Pondal, Xian Barreiro, do Instituto de Sar, Marta Martín, do Instituto Antón Fraguas e Gael Nodar, do Instituto Rosalía de Castro. Ya no puedo dormir ni 5 minutos seguidos. Apenas me abandona la conciencia, sueño. No, ni siquiera se puede decir que sean sueños. Son escenas breves que me asaltan de forma intermitente. Ojos feroces de bestias, formas sangrientas, cráneos abiertos y de nuevo ojos de fieras. Son ojos que parecen nacidos de mis entrañas. Cuando abro los míos temblando, me miro las manos. Reviso si mis uñas siguen siendo todavía blandas, si mis dientes siguen todavía romos. Solo confío en mis pechos. Me gustan mis pechos, pues con ello no puedo matar a nadie. ¿Acaso las manos, los pies y los dientes, e incluso la lengua y la mirada, no son armas con las que se puede matar y herir a cualquiera? Pero los pechos no. Mientras posea estos pechos redondos, estoy segura. Todavía estoy a salvo. Pero, ¿por qué se me están adelgazando de este modo? No voy a comer, dijo con voz firme, abriendo por primera vez la boca. ¿Qué? Gritaron al unísono mi suegro y mi cuñado, que tenían el mismo carácter explosivo. La mujer de mi cuñado tiró rápidamente del brazo de su marido para aplacarlo. Ya no puedo soportar esto. ¿Te crees que estoy de broma? Come de una vez, gritó mi suegro. Imaginé que mi mujer le respondería algo así como, lo siento mucho, no puedo comer. Pero en lugar de eso habló con calma, sin el menor deje de disculpa. Yo no como carne. Mi suegra dejó caer los palillos. Su rostro, envejecido, parecía a punto de echarse a llorar. Fluyó un silencio tenso y a punto de explotar en cualquier momento. Entonces mi suegro cogió los palillos y con ellos agarró un trozo de cerdo agridulce. Dio la vuelta alrededor de la mesa Y se puso delante de la mesa de mi mujer. He llamado a la ambulancia, dijo ella, alzando la voz para interrumpirlo. ¿Qué? Tú y Yonji necesitáis tratamiento, respondió ella, con la cara blanca de espanto y replegándose para evitarlo. ¿Quieres mandarme a un hospital psiquiátrico? Preguntó él, transcurridos unos segundos, cuando por fin comprendió qué querían decir sus palabras. Entonces sonaron unos crujidos donde se encontraba el colchón. Tanto él como su mujer contuvieron la respiración. Completamente desnuda, Yonji se libró de las sábanas para levantarse. Entonces vio las lágrimas que corrían por las mejillas de su mujer. Y con los labios temblorosos agregó: sabiendo perfectamente que ella no está bien, ¿cómo pudiste? Como si en ese preciso instante se hubiera dado cuenta de que estaba su hermana en la casa, Yonji miró en dirección a la cocina con expresión ausente. Era una mirada sin ningún contenido. Por primera vez, él pensó que sus ojos eran como los de un niño. Unos ojos que lo contenían todo y a la vez estaban vacíos. Unos ojos que solamente un niño podía tener. No, quizá fuera la mirada de un ser que estaba en un estadio anterior todavía. La mirada de un ser que jamás ha guardado nada en sus pupilas. Baja la cabeza y, como si estuviera poseída, acerca sus labios a la oreja de Ñongüe y le habla marcando cada una de sus palabras. En los sueños, todo parece real, pero cuando te despiertas, te das cuenta de que no es así. Cuando despertemos algún día, entonces, levanta la cabeza. La ambulancia toma la última curva del camino serpenteante. Se ve un pájaro negro que parece un milano volando hacia los nubarrones. Heridos por un penetrante rayo de sol estival, sus ojos no pueden seguir acompañando sus aleteos. En silencio, respira profundamente. Mira con fiereza los árboles que arden a la vera del camino. Mira las verdes llamas que se agitan como incontables bestias en pie. Como si esperara una respuesta, mejor dicho, como si la reclamara, su mirada es sombría y tenaz. As alumnas Irene Rodríguez, do Instituto Neira Vilas de Oleiros, e Laia Hidalgo, do Instituto Antón Fraguas, entregan o premio á mellor novela en lingua estranxeira, a Han Kang. O resto de alumnos do xurado en lingua estranxeira suben para facer unha foto coa escritora. Ten a palabra Han Kang. Buenas noches. 팬들이 많으시네요. 먼저 이 소설이 여러분을 만나게 해준 저의 번역자 윤선미 선생님께 감사드립니다. Bueno, en primer lugar, quiero dar las gracias a mí, que soy su traductora, por haber permitido este encuentro, ¿no?, a través de la traducción con todos ustedes. 그리고 이 책을 출간한 스페인의 출판사 라타에도 감사드립니다. También, por supuesto, a la editorial que publicó la novela Rata. 그리고 이 책을 사랑해준 학생 여러분께 감사드립니다. Y a todos los alumnos que leyeron y bueno, y también votaron la novela. 아까 영상을 보면서 감동했는데 23년 동안 이 특별한 상의 역사를 만들어 오신 많은 분들께 감동의 인사를 드립니다. Viendo el video hace un rato, realmente se conmovió por esta larga historia de 23 años de constancia y de tantos logros, haber conseguido un premio tan importante como este. Y Gracias a todas las personas que organizaron este milagro realmente que es este premio. 이틀 동안 계속 스페인어를 들어서 마치 제가 스페인어를 이해하는 것 같은데요. 정말 이해하면 참 좋겠습니다. Ha escuchado tanto gallego y castellano estos días que hasta tiene la sensación de que entiende, pero no es así y le gustaría mucho. 제가 여러분들 어린 사춘기에 여러분들이 이 상을 시상한다는 이야기를 듣고 저의 10대를 돌아보게 되었습니다. Sí, cuando escuchó que ganaba este premio, que le habían dado este premio y quienes se lo daban, adolescentes, estudiantes, ella también se remitió a su propia adolescencia. 제가 사춘기가 되기 전에 어린 시절에 책 읽기를 굉장히 좋아했어요. Cuando era pequeña, antes incluso de la adolescencia, desde antes de la adolescencia fue una gran amante de los libros, siempre leyó mucho. 부모님이 책을 수집하는 걸 좋아하셔서 집 어디에나 책이 있었기 때문에 아무 책이나 주워 읽으면서 어린 시절을 보냈습니다. Afortunadamente sus padres tenían muchos libros en la casa, así que en cualquier momento, en cualquier lugar, ella podía coger cualquier libro y, bueno, gracias a los libros tuvo una infancia muy feliz. 기억나는 것은 어느 날 이제 한참 책을 읽고 있는데 글씨가 안 보여서 정신이 들어보니까 해가 져 있었어요. 그래서 볼 수가 없었던 거죠. Recuerdo un día en especial de estar leyendo todo el día y de pronto no poder leer más. Es que se había ido la luz, es decir, era el ocaso, el sol se había ocultado y no pudo leer más. 이제 나이를 먹어서 한 14살, 15살 정도 되니까 인생의 질문들이 저에게 다가왔습니다. Después de esas lecturas, a los 14, 15 años, digamos, comenzaron a surgirle las primeras preguntas en su vida. 나는 누구인가? ¿Quién soy yo? 나는 왜 태어났나? 왜 태어났나? ¿Por qué nací yo? 모두가 죽어야 하는 걸까? ¿Por qué tenemos que morir todos? 고통은 왜 있는 걸까? ¿Por qué existe el dolor? 인간이란 건 뭘까? ¿Qué es el ser humano? 갑자기 제가 어린 시절에 열심히 읽었던, 훔쳐 읽었던 어른들을 위한 문학 작품들 속에 그런 이야기들이 많이 들어 있었다는 생각이 들었습니다. En los libros que leyó desde pequeña se encontraban trozos de respuestas a todas estas preguntas. 그래서 답을 찾으려고 열심히 소설과 시와 희곡 작품들을 찾아서 읽었습니다. Así que leyó aún más buscando respuestas a estas preguntas. 그런데 그 작품들 속에는 답은 없고 저와 똑같이 질문들을 품고 망설이고 괴로워하고 나아가려고 애를 쓰고 있는 어떤 인간들이 있었습니다. Pero en lugar de encontrar respuestas definitivas en todos esos libros, también planteaban las mismas preguntas que ella se hacía, los mismos conflictos, las mismas preocupaciones, las mismas angustias. 그래서 어쩌면 저도 똑같이 그들과 함께 길을 잃은 사람이기 때문에 저도 글을 쓸 수 있을 거라는 생각이 들었습니다. Se dio cuenta que ella era una más, igual que todos esos escritores que no encontraban el camino, y así fue como empezó a escribir para encontrar respuestas y caminos. 그 시절에 제가 읽었던 책들은 너무나 생생하게 기억이 납니다. Los libros que leyó en esa época de joven son los que más recuerda, más vividamente, más claramente. 어떤 책을 읽었을 때 날씨가 어땠는지, 어떤 벽에 제가 기대어 앉아 있었는지도 기억나기도 해요. Incluso recuerda cómo era el tiempo en el momento en que leyó tal libro, en dónde lo leyó, apoyada sobre qué pared, ¿no? En qué posición. Los recuerdos son así de vívidos. 여러분들은 책을 사랑하는 제 친구들이니까 이 모든 책들을 읽으면서 어쩌면 그렇게 강렬한 경험을 했을 거라고 생각합니다. Y vosotros, que sois estudiantes, seguramente en el futuro tendréis los mismos recuerdos, las mismas sensaciones tan vívidas que tiene ella ahora de cuando era pequeña y leía los libros. 돌아보면 그 시절에 제가 책을 읽던 저는 언젠가 제가 작가가 되어서 저와 똑같은 나이의 친구들이 주는 상을 받을 거라고는 상상도 하지 못했어요. Naturalmente, jamás en esa época pensó que algún día sería escritora y que también recibiría premios por sus libros. 이 놀라운 인연과 이 상과 이 모든 것, 우리 만남에 감사합니다. Muchas gracias por este premio, por este encuentro y por este vínculo, esta relación, ¿no?, especial que nos hace coexistir en este momento a todos juntos en este momento. Muchas gracias. Muchas gracias. Ten a palabra a Conselleira de Educación, dona Carmen Pomar. Buenas tardes, good evening, moi boa tarde a todas e a todos. Un saúdo moi especial para os equipos directivos, os equipos docentes, o alumnado dos centros educativos galegos e do estranxeiro participantes nesta edición do Premio San Clemente. Un agradecemento moi fondo ao IES Rosalía de Castro por este convite, de verdade, de corazón, moitas grazas por poder estar hoxe aquí pechando este acto. Estou encantada de participar. Sinto moito orgullo ao ser un galardón fallado por estudantes dos nosos institutos, de institutos de Santiago e doutras partes de Galicia, e desde hai xa algúns anos centros de secundaria doutros países. Nesta ocasión, de Portugal, de Reino Unido, de Francia e de Rusia. Un alumnado que é capaz de convocar en Compostela as autoras e autores premiados nun certame que fala de xuventude lectora e da importancia da lectura na formación das persoas. Vos, membros do xurado, decidistes, sen intervención dos adultos, as obras gañadoras nas tres categorías. E ningunha das tres é unha lectura fácil. Nesta edición do premio estiveron implicados por vez primeira máis dun milleiro de alumnos e alumnas. Felicidades aos tres autores, Calveiro, Mairal e Kang, por ter acadado o favor dun público tan rigoroso como o público adolescente. Marcos Calveiro fálanos sobre a procura da liberdade na novela O xardineiro dos ingleses, situada na Vila García de comenzos do século XX. La uruguaya de Pedro Mairal aborda desde o humor as diferencias entre o que somos en realidade e o que nos gustaría ser. Mentres que a surcoreana